Ola, hoxe seguimos conxugando verbos irregulares e a quenda do verbo fuxir. Así que empezamos. Hoxe imos conxugar o verbo semirregular fuxir. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila, e polo tanto baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo semirregular fuxir. Moi importante, recorda que sen verbo non hai oración. Comezamos con modo indicativo. Presente de indicativo. Eu fuxo, ti foxes, el, ela foxe, nos fuximos, vos fuxides, eles, elas foxen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu fuxía, ti fuxías, el, ela fuxía, nos fuxiamos, vos fuxiades, eles, elas fuxían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu fuxín, ti fuxiches, el, ela fuxiu, nos fuximos, vos fuxistes, eles, elas fuxiron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu fuxira, ti fuxiras, el, ela fuxira, nos fuxiramos, vos fuxirades, eles, elas fuxiran. Futuro de indicativo. Eu fuxirei, ti fuxirás, el, ela fuxirá, nos fuxiremos, vos fuxiredes, eles, elas fuxirán. Futuro condicional de indicativo. Eu fuxiría, ti fuxirías, el, ela fuxiría, nos fuxiríamos, vos fuxiríades, eles, elas fuxirían. E a quenda do modo subxuntivo.
presente de subxuntivo. Eu fuxa, ti fuxas, el, ela fuxa, nos fuxamos, vos fuxades, eles, elas fuxan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu fuxixe, ti fuxises, el, ela fuxixe, nos fuxísemos, vos fuxísedes, eles, elas fuxisen. Futuro de subxuntivo e infinitivo conxugado. Eu fuxir, ti fuxires, el, ela fuxir, nos fuxirmos, vos fuxirdes, eles, elas fuxiren. Imos co modo imperativo. Fuxe ti, fuxide vos. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, fuxir, serundio, fuxindo, participio, fuxido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que conxugamos o verbo semirregular fuxir. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de fuxir. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes. Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é fuxades. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é fuxixe. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é fuxín. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!